Estamos aquí comendo ostras, bebendo viño e vendo a Ponte de Randa ali no fondo. É inmellorable, a verdade que é inmellorable. Isto que hai debaixo ahora mismo fai 50 anos é onde estaban as ostras. Teñen outra forma de tomar as ostras que ali miras o bote de tabasco. Pa las ostras hai moitas maneiras. Explicada de modo tabasco, por favor. Bueno, Muchinda, que vende Zambia, gustalle tomar as ostras con tabasco. En Zambia, ostras con tabasco. No, aquí ostras con tabasco a xente de Zambia. A xente de Zambia. Número de edición deste ano da Festa da Ostra. Este é a número 38. 38, correcto. Hai cuncha, Porque xa se terminou o bicho. Que tal estaban? Buenísimas. Cantar foron pa lá. 12 e 12, de principio. É que as ostras son como as pipas, xa decía Cañita Brava. Como gustan, repites. Cantas unidades de ostra e de repartir durante estes días? Aquí na festa 50.000, máis ou menos. Teñome que fiar de ti, co cual, resposta correcta. Faltó pan y agua. Me faltó pan y agua, pero sí, la verdad que merece la pena. O da auga, bueno, pódese perdoar, pero do pan nunha festa galega... Pan, tío. O do pan... Bueno, igual llegamos tarde, no lo sé, ¿eh? É que nos quedamos sin... 3 sacos vendemos, eran baratas, entonces claro, boan. É unha cousa sin puntual, suministro. mañá haberá máis pan. Esperemos. En vez de 3, 6. E o domingo, 9. Atacando vai durar esta festa da ostra? Venres, sábado e domingo. Resposta correcta. A xente de Jaén senta onde lle dá a gana. Muy bonita la experiencia, el producto, que estamos disfrutando muchísimo. Las ostras espectaculares. La ostra es la hostia. Espectaculares. Só teño que dicirvos que en Galicia tamén temos mesas e sillas. Recén chegada de Colombia, acabadiña de chegar de Colombia. Comendo ostras, Comiendo ostras. clase rápida de como abrir ostras para non morrer no intento. Cortas o nervio, abres e ten que salir enteira. Darlle aquí o toque, o Ah! corte e sale enteira. O que non pode capala, ten que salir enteira. José, eu case lle vou pedir que as abra a vostede. Porque se a festa depende de min, é mellor comer mexillón. Iso sí. Porque a ostra galega é tan boa, Manuel. Polas alilladas augas e polas nosas rías. Sobre todo pola ría, pola combinación entre agua dulce e agua salada. E a temperatura nosa, que é moitísimo mellor que a da arriba, de Escocia, Francia, por aí.